Moi boas tardes, queridos lectores de Dende a Limia e tamén dos meus coñecidos e ben queridos de Diario de Támega. Estamos con Luís Villares, que é o voceiro nacional de En Marea. Hoxe ten unha dobre cita, o estivo pola mañá en Verín, no mitin central da campaña na comarca, e agora pois estará pola tarde ás 20 horas en Xinzo de Limia. Grazas por estar aquí para os nosos medios de Dende a Limia e de Diario de Támega. Empezamos por falar da súa capacidade de resistencia, non? Vostede é líder contra vento e marea, permítame o chiste fácil, non? É dicir, primeiro ruptura con Podemos, logo as disensións internas que houve na propia formación, parece que semella que é unha carreira de fondo, non? Na que vostede está resistindo de xeito prácticamente heroico, non? Como se consegue eso? Bueno, calquera reto na vida ten as súas complicacións, non? E entón isto forma parte deses retos interesantes e emocionantes da vida que paga a pena vivir. O percorrido que fixemos levounos hasta este punto e tuvo dificultades precisamente por ser coherentes. Algúns viñemos á política porque creíamos nunha serie de valores e non queríamos separarnos nin torcernos en ningún caso deses valores. E iso levounos, claro, a que outros compañeros pois, sí que se enfrentasen por eses valores. Acórdome cando tuvemos un problema de ética política grave, cando unha diputada utilizou o seu carné de diputada para evitar que identificasen un coñecido nun acto de vandalismo, e Podemos se puxo do lado desa compañera. Nos dixemos que non era posible, que a política viñamos a facer as cousas de outra maneira. Ese foi un momento que no seu momento tuvo un grande problema para nós, non? E un problema político de primeiro orden acabamos de ter agora e foi o que condicionou a ruptura completamente. E foi que na defensa dos intereses de Galicia Podemos aliñou co PSOE a favor da disminución do investimento para Galicia nun 40% e nos plantamos. Nos dixemos que éramos unha formación democrática, progresista e galega e que, por lo tanto, non podíamos aceptar unha cuestión dese orden, non? E iso foi o que nos valeu o divorcio definitivo. Agora ben, levamos con orgullo a bandeira da coherencia porque pensamos que viñamos a política para defender os intereses das galegas e dos galegos, tamén para sumar para toda España, ollo, pero sin restar para nós. E entón estivemos nesta legislatura, cando era o momento de sumar, sumamos subindo o salario mínimo interprofesional, sumamos subindo as pensións, sumamos contribuindo ao benestar, pero cando se trataba de recortar para nós dixemos non había recortes para nós. Acaba de centrar unha extraordinaria cuestión. Vostede faloume de divorcio. Cando un se divorcia, falolle por experiencia propia, botan meses, incluso anos, falándolle da exmuller, non? Preguntándolle por ela. A vostede seguramente, ou a todos o leitorado de Marea, todavía o siguen asociando un poquinho con Podemos. Cree que vostede para estes comicios do 28 de abril pode ser unha auténtica lousa o feito de chegar de que eses comicios cheguen tan pronto, non, dese divorcio? Bueno, chegar divorciados nos permite expoñer mellor as diferencias de por que razón nos divorciamos e que diferencias existen co proxecto de Podemos. Hai unha primeira diferencia clara, e é que se nas eleccións que vamos a vivir agora, se despois deso queda un Congreso dos Diputados cunha maioría progresista, En Marea vai apoiar a formación dunha maioría progresista desde o primeiro día. E aí tuvemos un problema con Podemos, porque Podemos decidiu, xunto co Partido Socialista, deixar gobernar a Rajoy durante 2 anos. Nós pensamos que a xente que vota progresista vota para sacar a dereita do goberno xa, porque non queremos nin corruptos nin recortes. E esa é a primeira caracterización de Marea. Nós decimos isto desde o primeiro día. Unha cousa, ademais, é a investidura e outra cousa son os apoios pros orzamentos. Nós, de entrada, confiamos nunha maioría progresista. Podemos non pode decir eso, non foi así. Segunda caracterización, que ven tamén delimitada por esa coherencia. A hora de establecer unha estrategia de desenvolvemento a nivel estatal, nós creemos en nos mesmos. Nós non creemos en que teña que haber unha España rica que xenere riqueza e outros que vivamos do subsidio. Nós pensamos que podemos vivir tamén de producir renta e riqueza. E queremos na plurinacionalidade e no desenvolvemento de Galicia como nación dentro do conxunto do Estado. E por iso necesitamos uns orzamentos que señan coherentes con este discurso. O Podemos e o Partido Socialista na súa foto orzamentaria deixaron fora a Galicia. Entón, nós garantizamos que iso non vai pasar. Tamén somos a garantía de que esas prácticas progresistas serán firmes e serán definitivas, non? Hai xente que dice, bueno, hombre, pero para todo eso que estás dicindo, mellor votar o PSOE, sobre todo para facerlle fronte á dereita, non? Parecenos raro que o Partido Socialista faga tantas alusións a Ciudadanos, non? Nos pensamos que a xente que quere votar progresista e que quere un goberno progresista, evidentemente, non quere que o PSOE parte con Ciudadanos, e nos vamos na liña de garantizar iso, non? E desde o primeiro día, a diferencia de Podemos. Vamos a centrar a cuestión aquí aos nosos lectores. Que Marea?
para quen é esta nova marea e cal é a oferta diferenciadora de Marea para este país. Ben, a Marea é unha forza política radicalmente democrática, progresista e galega. Cando decimos radicalmente democrática nos consideramos herdeiros e a voz política dos movimentos sociais que non se rinden neste país, que non se resignan a que este país seña un país embellecido e de migración. Estamos moi orgullosos dos nosos maiores, pero queremos un relevo xeracional. E non queremos emigrar, queremos ter oportunidades laborais aquí. En Marea nace con esa reivindicación en primeiro lugar democrática do 15M, que reivindicaban fronte a todos aqueles que se dedicaban a recortar e a saquear o público, a facer unha rexeneración democrática na política. Tamén recollendo o movimento de defensa da sanidade pública, dos pensionistas, dos colectivos que non se resignan a que isto seña así. Tamén deste novo 15M, o novo 15M da mocidade que se rebela contra o cambio climático e que quere o futuro ecolóxico e que o quere no seu país, non? Somos, por lo tanto, nos reivindicamos como herdeiros dese movimento político. Nos diriximos á maioría da poboación, porque pensamos que a maioría da poboación quere isto que nos estamos dicindo, que aparte é escoitar activamente o que quere a xente. A xente quere igualdade. Somos un movimento feminista que queremos igualdade entre mulleres e homes, que queremos o benestar para os nosos maiores, que queremos para a xente nova oportunidades na súa terra e que queremos un planeta con un equilibrio ecolóxico. E pensamos que todo isto é posible. É posible ampliar dereitos, despenalizar a eutanasia, derrogar a lei Mordaza. Pensamos que é posible facer máis xustiza social. Con todos os recursos que dedicamos a rescatar os bancos, podemos facer mellores políticas sociais dedicadas á sanidade, ás pensións dedicadas a unha renda social básica para toda a cidadanía. Creemos nunha economía verde, é dicir, creemos que é necesario, pois como xa se está dicindo a nivel mundial, transitar cara a un mundo ecolóxico total, pero que seña xusto tamén con nós. Por eso nós pensamos que é necesario que os traballadores e traballadoras que sufran as consecuencias da descarbonización da economía señan recolocados noutros sectores, non? Queremos falar de todo isto. Vostede acaba de estar nunha comarca, Verín, que tivo históricamente moitísimas posibilidades que creo personalmente que non foi quen de aproveitar. Está aquí agora en Xinzo, outra comarca moi puxante da industria do agrogandeiro benesán, que tamén está tendo moitas dificultades. Cales son desas 299, quero recordar, medidas urxentes que vai elevar en Marea cando teña representación no Congreso dos Deputados, as que se circunscriben a Verín e a Xinzo de Limia? Mire, nós temos un grandísimo potencial e temos un país de xente emprendedora que emprende dentro ou emprende fora. Emprende onde lle deixan. Entón, nós o que queremos é crear un entorno adecuado para que a xente poda desenvolver aquí o seu futuro. Esta mañá no mitin de Verín recordábamos cos pequenos e medianos comerciantes e que a xente autónoma que é totalmente injusto ter que pagar unhas facturas cando no negocio non percibimos o diñeiro por ese servicio que estamos prestando. E adiantar o IVA por unha factura que ainda non cobramos, eso é algo que afoga os autónomos, que afoga a pequena e a mediana empresa e que, por lo tanto, fai que vayamos para baixo. Nós pensamos que é necesario cambiar absolutamente todo isto. Eso forma parte, a parte esencial dun tecido de pequena e mediana empresa que é o que teñen estas dúas comarcas, unido ademais, claro, ese potencial e esa situación agrogandeira. Nós pensamos que non se está acompañando suficientemente ben aos traballadores e as traballadoras do noso agro. Nós pensamos, en primer lugar, que é necesario unha reforma no réximen de autónomos e no réximen agrario que nos permita, para empezar, subsidios por desemprego a quen está no sector agrario. Que a xente que é autónoma, que traballa no campo ou que tamén vende os seus produtos na vila, teña as mesmas posibilidades a hora de poñerse debaixo a disfrutar dos permisos de paternidade ou maternidade que teñen os asalariados. Que exista esa protección por desemprego. Que existan cotizacións suficientes para que despois existan unhas pensións dignas despois desa vida de traballo. Nos pensamos que os labregos e as labregas non se les pode penalizar por facer ben o seu traballo. Parece que se intenta un pouco escudar por parte da opinión pública o feito dos residuos que están ocasionando precisamente as industrias agrondeiras. Que solución ten Marea para eles? Hai unha primeira cuestión e é que non se pode facer das vítimas culpables. Iso teño clarísimo. E os produtores son xente sacrificada, son xente que está xerando emprego, que está xerando riqueza e, polo tanto, non podemos culpabilizalos a eles polo sistema de produción actual. O que temos que facer é conseguir un entorno institucional que nos permita reducir a contaminación, pero da mesma maneira que en calquera industria, nun polígono industrial, é a propia administración a que se encarga de establecer os sistemas de evacuación de residuais e de facer depuración, é necesario que seña a Xunta quen garanta
E a administración competente é quen garanta que iso se fai. E non se pode ir sobre o lombo dos gandeiros. Non é xusto. Non é xusto. E, polo tanto, nós o que demandamos é que, da mesma maneira que nos outros sectores industriais ou empresariais se dispoñan adecuadamente medidas para a reciclaxe de aceites, para a reciclaxe ou para a xestión dos neumáticos, dos componentes que xa non teñen unha segunda vida, etc., se faga igual cos xurros. E, polo tanto, que se libere os gandeiros de esa traba que hoxe en día é unha traba que ven imposta desde a Unión Europea. É necesario manter o equilibrio ecolóxico ambiental, eso por suposto, pero eso debe facerse cun esforzo solidario e que, polo tanto, a administración poñe os medios para que iso seña así, con garantías para todos, pero con garantías sobre todo da viabilidade do propio sector, que está creando traballo, que está fixando poboación e que está facendo que o territorio estea ocupado e que a xente non emigre toda a Ourense, a Vigo ou a Londres. Falando de territorio, vostede se centraba un poquinho ese balón, non? Despoboación. Estamos en Ourense, estamos na Ourense interior, estamos desangrándonos de xeito absolutamente a nivel poblacional. Cales son as solucións que plantexa en Marea precisamente para que os povos volten a ter a vida que tiñan aí 50 ou 60 anos? Mire, desde o público e desde o municipal, os concellos non teñen recursos porque a lei estatal, a lei de financiamento local, prevé como base para darlle cartos aos concellos precisamente a población e a súa capacidade adquisitiva, é dicir, o seu esforzo fiscal. Se temos uns concellos avellentados con xente que é maiormente pensionista, as contas salen poucas. Entonces, os concellos non teñen servicios. Ao non ter servicios porque non teñen recursos, a xente non queda, porque un concello sin servicios é un concello que non ofrece posibilidades. Nós pensamos que é necesario cambiar a lei de financiamento local dos concellos para que os concellos dispoñan recursos para atender adecuadamente a poboación. Ninguén hoxe en día pode quedar no rural no século XXI se ten condicións de vida como no século XIX. E xa non falo solo de ter servicios que todo o mundo considera básicos. Estou falando de internet no rural. Como se pode emprender un negocio se non se ten internet? Como se pode emprender un negocio se non se teñen vías de comunicación adecuadas ao século XXI? Como se pode emprender unha familia se nos están pechando as escolas porque dicen que non son rentables? Como se pode ter unha poboación asentada no rural se nos pechan os servicios, os puntos de atención primaria, os puntos de atención continuada e nos deixan sin médico? Nós pensamos que o esencial é prover as condicións, o entorno, para que a xente vexe expectativas de poder vivir con calidade do século XXI, porque pagamos impostos igual que a xente das cidades. En segundo lugar, a relación ao emprego. É necesario que cada comarca vexa potenciados todos aqueles puntos que son fortalezas de cada unha das comarcas. Se nos pensamos que no caso concreto da Lime de Verín, o sector agrogandeiro é un sector que ten que ser apoiado, que non está suficientemente dimensionado. E que, polo tanto, as estrategias, agora que temos vías de alta capacidade, teñen que poder acoller as sinerxias que nos permitan sacar eses produtos. Tamén hai outra cosa da que non se ocupou durante moito tempo a administración e é de fomentar a transformación agroalimentaria. Moitas veces salen de Galicia, tamén da provincia de Ourense, produto da mellor calidade que non se acaba de transformar aquí. E iso dá lugar a que o que xera maior valor engadido se faga fora. Pois nós queremos completar todos eses ciclos e queremos que se faga cun entorno institucional que prevexa iso, porque precisamente iso é o que xenera rentas máis altas, salarios máis altos, para que se nos entenda. As enquisas están pondo un poquinho complicado en Marea, non, para obter representación, pero no caso de que así sexa, como falaba o representante, o número 1 de Marea por Ourense, Iván Olmos, no mitin en Verín, dicía que cando estean en Madrid non van a porlle un cheque en branco a ese goberno progresista. Cales van a ser as 5 medidas imprescindibles que van a por riba da mesa e da que non se van a levantar ata que non se conquiran para o país galego? Pois mire, unha das delas teñen que ver ca cuestión da xustiza social, ca idea dos recursos suficientes para que a xente teña máis oportunidades. Está enriba da mesa o rescate bancario, 60.000 millóns de euros, que non foron devoltos pola banca. É dicir, a calquera de nós, cando nos foi mal o negocio, tuvemos que pechar a empresa, non nos veu rescatar o Estado. Sin embargo, os bancos sí. Nós queremos que ese diñeiro que nos deben, 38.000 millóns de euros aínda, que se poña ao servicio da xente. E con ese diñeiro poder facer políticas sociais. Para que? Para atender a dependencia, en primeiro lugar. Os nosos maiores, sobre todo no entorno rural, non están tendo as mesmas oportunidades que nas cidades porque faltan cartos para a dependencia. A dependencia, o que nos chamamos economía dos cuidados, en xeral, podería, ademais, crear en todo o Estado 400.000 postos de traballo. E, polo tanto, xerar dinámicas económicas que non señan a simple transferencia de fondos. Nós queremos falar dese diñeiro para a dependencia, para servicios sociais e para os servicios sanitarios. Temos que acabar co copago sanitario xa.
Hai xente maior que neste momento non pode pagar medicamentos que necesita porque non pode pagar, porque non lle chega a pensión para iso. Queremos cambiar o catálogo de medicamentos que entran dentro da Seguridade Social porque algúns son necesarios e están foras. Para os nosos maiores é necesario subir as pensións mínimas. Se o salario mínimo subimos a 900 euros e iso foi co voto de Marea e co esforzo de Marea no Parlamento, nos queremos que os salarios mínimos teñen que chegar a estos 1.000 euros e as pensións máis baixas teñen que chegar tamén a estos 1.000 euros. Porque dentro das familias houve un esforzo interxeracional e os pensionistas axudaron aos fillos e aos netos, moitos deles que están fora, para poder complementar un salario de miseria ou uns contratos precarios. Queremos acabar tamén ca precariedade laboral. Por iso decimos que hai que acabar cas dúas reformas laborais que estableceu que os contratos inferiores ao mes señan a regla. E nos pensamos que desa maneira a xente nova, sobre todo, non pode emanciparse da casa dos seus pais, non pode pensar en ter unha familia. Pensamos que o réximen de autónomos é absolutamente asfixiante. Empezamos cada autónomo ao principio de mes con menos 300 euros e nos pensamos que habría que reformar iso e que non ingresa non debería pagar o réximen de autónomos e cando hai pérdidas desde logo non se debe pagar iso. Nós pensamos que todo iso sería moi positivo e fíxese que me pregunta usted polo país galego e estou falando de medidas que afectan a toda España, sí. Porque Marea é unha forza comprometida coa gobernabilidade do Estado e con ampliar dereitos para todo o mundo. Ahora tamén lle digo, sumar para todos sin reducir para nós. O Partido Socialista e Podemos presentaron uns orzamentos que disminuían un 40% as inversións en Galicia. E nós decimos, así non. Necesitamos investimentos. Por qué? Porque a creación de oportunidades laborais ven como consecuencia dos investimentos. A cohesión territorial alrededor dunha articulación ferroviaria moderna, non só o AVE, sino o ferrocarril convencional, o que une as persoas dentro de Galicia, o que permite que vivas nun sitio e podas traballar noite e podas desplazarte, sendo ademais o transporte do futuro porque non é contaminante, é o que permite tamén novas oportunidades laborais. A conexión dos portos de Galicia, dos portos que hoxe en día non están conectados por vía ferroviaria, e a inclusión de Galicia no corredor atlántico ferroviario nos crea en toda a provincia de Ourense novas oportunidades, porque nos permite fixar novas empresas que dean saídas as súas mercadorías ao resto de Europa. Ben, nós pensamos que iso é fundamental para que unha provincia como Ourense non fique no olvido e na despoboación. Precisamos eses recursos e precisamos, ademais, precisámoslo xa, non? E por esa razón nos decimos que non imos pasar por uns orzamentos ni por unhas políticas que non teñan en conta iso. Nós temos un cheque que está escrito negro sobre branco que é o noso contrato, o noso programa electoral, que é o contrato coa cidadanía de Galicia. E entón vamos poñer en riba da mesa e vamos dicir, estas son as condicións e a partir de agora falemos, non? Algúnas delas son estas, nos parecen fundamentais e despois no día a día ir desenvolvendo esas políticas para a provincia de Ourense que teñen que ver con esa posibilidade de asentamento empresarial, de mirar os puntos fortes para relanzar industrialmente en función de cada unha das comarcas para non quedar como provincia despoboada de Galicia. Dúas últimas cuestións xa para rematar. A primeira, fáleme do corazón. É dicir, creo que poucas veces se pregunta a un político cal vai ser o seu mapa, non? Do 28 anos. Cal é o seu? O mapa é un mapa onde Marea ten representación. En resultados é un mapa onde temos representación en cada unha das provincias e con esa representación en cada unha das provincias conformamos un puzzle multicolor no Estado español onde sumamos unha maioría progresista. Creo firmemente que vai haber unha maioría progresista. As dereitas non van sumar. A xente cada vez que coñece máis os programas das dereitas se afasta delas. Pero dentro desa España progresista da que nós queremos formar parte como galegos e como galegas, ben caracterizados nun espacio plurinacional, nos pensamos que somos o elemento indispensable e que vamos ser indispensables para conformar esa maioría de progreso. Lles diremos a todos os demais, como dan os votos, queremos unha maioría progresista e un goberno progresista desde o primeiro día. Como dan os votos, queremos que estas propostas se convirtan en realidades e, polo tanto, a miña aposta esperanzada e desde o corazón é unha representación política de Marea suficiente para condicionar o goberno de España cara ao espacio progresista e cara a que Galicia apareza no diseño económico do Estado. Nós non queremos ser esa España vaciada, nós queremos ser a Galicia poboada, a Galicia rejuvenecida, a Galicia do futuro. E xa estamos rematando a última cuestión. Dentro de 7 días haberá unha reflexión. Estaremos, creo que 2 millones e medio de galegos, pensando cal é a nosa mellor opción para representarnos os 24 anos.
convenzaos á Cámara, a todos os galegos que van a ler un diario do Támega dende a Limia para que en Marea sexa a papeleta que escollan o vindeiro 28 de abril. Pois o día 28 tes unha oportunidade de decidir, ese é o noso lema de campaña, ti decides. Ti decides un país novo, un país que teña máis liberdades, que non persiga a eutanasia, que non persiga amordazar a liberdade de expresión, un país con máis dereitos sociais, que teña máis dereitos para as persoas que traballan, que teña máis oportunidades para as persoas autónomas, un país en igualdade, onde as mulleres podan, por lei, e deban cobrar o mesmo que os homes, non con esta brecha do 29% que temos hoxe en día, que exista unha conciliación real, que se visibilice os cuidados que as mulleres fan hoxe en día e que non están remunerados, que teñamos oportunidades para un país onde non se deixa ninguén atrás, onde as persoas que non teñen oportunidade de traballar teñan dereito a unha renda básica universal simplemente polo feito de ser persoas, onde deixe de haber pobreza enerxética, onde cada quen teña a enerxía suficiente para quenzarse durante o inverno, onde teñan dereito a acceder a unha vivenda digna, onde a xente moza se pode emancipar da casa dos seus pais, onde os nosos maiores teñan dereito a unha pensión digna e suficiente despois de toda unha vida de traballo e onde, en definitiva, podamos pensar a partir do día 28 que Galicia é un país mellor para vivir, é o lugar ao que quereríamos volver e o lugar de onde non quereríamos marchar e, por que non, tamén o lugar onde os que ainda non viñeron lles gustaría nacer. Grazas, Luis Bellares, voceiro nacional de En Marea, por esta conversa nas terras da Limia. Moitísimas gracias a vos.